Varón. Caucásico. En aparente bo estado de saúde, polo menos hasta hoxe. Parece que un impacto de arma contundente e incompatible coa súa vida. Non sei quen fixo isto, pero imos dar con el. A mellor non hoxe, nin mañán. E mañán por que non? Porque pa mañán da auga. Non imos andar por fora a choiva ou ti ves que tráfico se poña na rotonda cando chove. Aparte, morto xa está. Non adiantamos nada tampouco vindo mañá. Pode que non mañá, nin para a semana, pero limparemos as rúas deste esterco. Pepinillo ou cacahuetes, Murray? Levo 20 anos neste traballo. E digoche unha cousa. Un pepinillo non fai isto nun corpo humano. Podes esfurricar, eso sí. E ti quen eres? Axente Iglesias, de crime en Río Torto. Axente Harris, de asesinato en Río Torto. Este é meu compañero Murray. Al Murray. Como lle decía eu, Murray, que me sodomice un coyote se este home non morreu por un arma contundente. Ten toda a pinta. Só terá que decilo mamá, que son eu, vale? Mamá. E este cadáver é noso. Mamá, Que? por que non vas poñer un multosaio carga e descarga? Nos estamos ca terceira temporada en Netflix. Ah, sí? E nos acabando a quinta en Amazon, de crime en Río Torto. Faced o favor de salir do medio, anda. Sabe que pasa, Rubia? Que nós temos unha serie de asesinatos. Ai, tens unha serie de E asesinos. nos falta un morto destes, mira por aquí. Un Xa. destes así. Pero é que se a nosa fora unha serie de farmacia de guardia non habería problema, pero é que a nosa serie tamén é de asesinatos, con lo cual fai nos falta un corpo, así que a cola. Vaya, vaya, vaya. Cadáver, home caucásico. Seguro que alguén o matou dunha... Perdón, pero é que este morto xa ten serie. Crime en Río Torto. Quinta temporada en Amazon. Asesinato en Río Torto. A que o? Asesinato en Río Torto. Terceira temporada. Terceira temporada, sabes onde? Pero que és do Jorobe. Jorobe Texas. Nos somos de Sangue en Río Torto, segunda temporada, Movistar. Necesitamos un morto como este, ou sexa que... A ver que facemos, non? Bueno, pues aquí resolvemos todo. Ide buscando outro cadáver, porque este está collido. Bueno, tampouco te flipes que está escuchubizado este, tampouco que sexa aquí... Aí doucha razón. A tempada pasada tivemos un morto que daba gusto velo. Parecíase a Bertín Osborne. A Barreira. Barreira, apunta aí. Morreu un vegano, que se joda. Apunta aí.
Tamén que traballo lle costaba a muller morrer onde fixemos a silueta. Joder, foi morrer ao lado. Apunta aí, morreu un vegano. Seguramente porrero. Perdón, Dígame. Axente Iglesias. Cuca, que tal? Que tal, Toño? Como estás? Eh, Teu pai? que? Teu pai que tal? Meu pai mataron na segunda temporada. Ostras. Sí. E logo, pero como se chamaba logo, como se chamaba o Un capítulo? asesino que mataba vellos que xogaban o tute cabrón. E como se chamaba o capítulo? O cabrón do tute cabrón, que cabrón. Joder, que cabrón. Que tal? Como estamos? Que tal, compañeros? E en que andas Nós somos na de Serramoura, da cuarta temporada, pero en Serramoura xa non había máis mortos, tuvemos que ir buscarlos fora xa directamente, porque xa non había máis xente que... Somos de Serramoura. Como se Pois que chama? serie sodes vos? Crimen en Río Torto. Crimen en Río Torto. Ustedes? Sangue en Río Sangre en Río Torto. Ustedes? Asesinato en Río Torto. Vale, nós somos de gastroenteritis en Río Torto. Sí. Gastroenteritis en Río Torto. Como gastroenteritis. Porque xa non había cadáveres para tantas series, que hai tantas series no mundo que xa non hai mortos para tantas series. Entón nós fixemos unha serie de Cajarría. Cajarría en Río Torto. E andamos buscando, en vez de buscar o asesino, búscase a quen fixa mayonesa. Esa é a serie. Pero vamos a ver, é unha serie sin morte. Perde forza, sí. Hai xente que fai castroitas. Como? Que hai xente que fai castroitas. Eso. Mayonesa. No. Pesca sen matar. Ah, sin morte. Bueno, pues nós estamos igual, sí. Non houve forma de conseguir un morte. E digo, en Serramoura morreu máis xente que vivía ali. Eso é verdade. Entón xa empezamos a matar, xa, a pensar en matar ao padre Casares, xa directamente. Pois xa estamos Nos completamente... fomos polo tanatorio, falamos Eh? no tanatorio. Fomos polo tanatorio, falamos co guitarrista de Amaral, verdad? Pero nada. Pa encontrar un morto, vímonos nejos, Non é fácil, hai tantas series hoxe en día que non hai muerto para tantas series. Es que non hai cadáver para tantas series. Alégrome moito. Juldris, apunta aí. Muerte de un soltero, soltero. Apunta aí. Isto tuvo que facer... Apunta, joder. Tuvo que ser o asesino. Vale? Perdona, pero é que este morto é da nosa serie. Perdonad unha cousa. Vou me levantar que me doen as rodillas. Tal. Nada. Perdonad, no. A ver. Punta aí. Este morto é da nosa serie, jefe. Como? Que é da nosa serie. Haberá que repartilo, non? Quer dicir, non hai mortos para tanta serie, non? A ver. Eu faría por orden de chegada, Como? Por orden de chegada. Xa. Eu con brazo chega. Se facedes o favor de apartar, porque estamos traballando aquí. Vale, eu dicía, todo o mundo ten pistola? Tú non a barreira. Bueno, así. Matamos a 2 ou 3 do público e xa temos... Claro, e xa temos cadáveres para todos. Matamos... Cantos somos? 1, 2, 3, 4. Hai un morto. Matamos 3 do público e xa hai Pero cadáveres é que na nosa serie non estamos a matar, estamos a buscar quen matou o asasino. Xa. Non é igual, que despois os guionistas non hai que nos aguante. Xa. Bueno, Non destruir probas, por favor, Non coller nada, non destruir probas. Non collas. no, que ten unha cousa é que morreu en chándal, morreu cómodo, polo menos, sabes? Eso é bonito, non? Que morre cómodo, non? ¡Quieto! Solta. No, iba ben, No, foi tarde. No, pero iba ben. No, foi tarde. No, porque eu digo, Barreira, se o descuartizamos, quer dizer, partímolo en cachos como un cocho. Apreta a chaqueta moito. Non lle dá... Non...
É que non é a policía montada de Canadá, é a policía apretada de Canadá. A ver. A ver. Vale que non hai mortos para tantas series como hai, pero se o descuartizamos, vámoslo partindo en cachos como un cocho e repartímoslo a cachos, descuartizámoslo. A trama de descuartizar xa fixamos 4 veces. Eso repítese, como os gemeliers en Land Rover. Repite moito, Gemelier repite como o allo, repíteche moito. Sí. Sí, nos a temporada pasada tamén terminamos descuartizando, ou seja... Descuartizando. Descuartizando. Ah, sí. É que... Como se chamaba o capítulo? Descuartización. Sangue en Río Torto. O capítulo? O capítulo que se descuartizaba. A descuartización en Río Torto. Pensei que era cachito con cachito. No. Vale. Bueno, a vosa serie cal era? Crime en Río Torto. Crime en Río Torto. A vosa? Sangue en Río Torto. Sangre e policía apretada en Río Torto. E a vosa? Asasinato en Río Torto. Xa, pero é que vexo un problema. Vamos. Daqui, do río pa aquí, isto xa non é Río Torto, isto é Ponte Nova. Quer dizer, este home non morreu en Río Torto, este home morreu na Ponte Nova. Pero estamos seguros que estamos diante dun cadáver? A min temo unha pinta de yonki. A ver, podemos darlle unha patada nas costillas, por si... No, esperes, home. No. Aí está. A ver, eu levo dos Hostia. Moita policía, pouca diversión. Non, a ver, agora, en serio, isto de que vai? Eu veño da festa dos callos, quedei medio sopa. Da festa. Éramos poucos e pareu a abuela. Sí, señor. Ahí los tienes. Xa sei quen son. Corrupción en Miami. Sí, señor. Don Johnson e Ricardo Taus, aí estamos dous. Corrupción en Miami. Joder, é o que nos faltaba xa. Cantas temporadas levan ustedes de Corrupción en Miami? Non somos de ninguna serie. Nos somos de Vaya Troula. Como de Vaya Troula? De Vaya Troula. Como de Vaya Troula? De Vaya Troula. De Vaya Troula. Como de Vaya Troula? De Vaya Troula. Pero como de Vaya Troula? É que Juan Fuentes non podía, entón chamaron a sustitutos, pero somos de Vaya Troula. Vale. Este chaval está na festa dos callos. Entón, que tal, como está? A ver, contame, jefe, como están os callos?